Moi boas, aquí xa coas cámaras preparadas, xa con todo listo. Fixemos aquí unha pequena introdución para contarvos como se xestou todas estas cousas, como se xestaron todas estas cousas. Benvidas a todas, benvidas a todos. Vexo que hai moita actividade aí no chat, que antes non podía estar atento a él. Vos, con total liberdade, opinade, trasladade cuestións, preguntas e ao final, unha vez rematemos estas conversas, tamén quedaremos un anaquiño para conversar con todos vos a ver que vos pareceu. Empezamos xa. Moi boas, Borxe, moi boas, Ana, por estar aquí connosco. E boas, Boas. Ana. Bueno, pois nada, non nos vamos a estender moito máis, vamos a empezar xa coa conversa. Eso, xa o comentou antes Anxo, non? Se queredes facer algunha pregunta deixade no chat e nós, bueno, pois escolleremos as que nos dé tempo, non? Bueno, vamos a comenzar xa, entón, primeiramente, Ana, nos coñecemos, a maioría da xente, coñecemos o teu perfil político, mas non coñecemos o teu perfil máis personal, non? Contanos quen é Ana Pontón. Esta é unha pregunta dificilísima, porque falar unha de si mesma sempre ten a súa complexidade. Eu, pois diría que son unha galega máis, que, pois, como tanta e tanta xente nacín na aldea, fun estudiar á universidade, quedei en Santiago de Compostela, estudiei Ciencias Políticas e, bueno, a vida levoume a que, pois, neste momento sexa portavoz nacional do BNG, pero, bueno, son circunstancias moi concretas, non? Contanos un pouquiño cando e como comezou o teu proceso de toma de conciencia política. Esta para min é unha pregunta así difícil, ¿no? Porque creo que non hai un día que tú te levantes e digas saltoume algo na cabeza e de repente teño un compromiso. Sí que hai unha mestura de situacións, non? Ou de feitos onde me marcou moito para min dúas cousas, non? A primeira, ver ou sentir que Galiza sempre estaba discriminada, non? Que había así como unha visión como que éramos de segunda. E despois comprobar que ao meu redor había moitísima xente que falaba galego e se avergonzaba de falar esa lingua. Entón, para min eso foi como unha ventá que de repente se abriu e descubrir, bueno, pues que detrás dese sentimento, bueno, pues había un problema político e iso levoume a querer participar, pues xa no instituto, afiliándome a Galiza Nova, despois participando no movimento estudantil, e, bueno, finalmente, pois, tiven a honra de ir nunhas candidaturas do BNG, de ser eleita diputada, e, digamos, aí xa tive un activismo máis institucional. Porque, bueno, a raíz de todo iso, o que ti comentabas, a túa escolla foi o nacionalismo galego de esquerdas, non? Por que escolliches o BNG e, sobre todo, como foron eses inicios na militancia política, non? Bueno, para min é que non había ninguna alternativa, porque nos anos 90 estaba o PP, estaba o PSOE e estaba o BNG, non? E alguén que se sentira galega e que tuvera un pouco de rebeldía, bueno, creo que igual que hoxe, non? A única forza política que a pode representar, pois é o nacionalismo, non? E, bueno, pois aí a verdade é que esta foi unha etapa, sempre a recordo como algo super bonita, esa etapa na que empezamos a militar un grupo de persoas que estábamos no instituto, que compartíamos inquedanzas, que éramos pois moi inexpertos e inexpertas, pero ao mesmo tempo que tiñamos toda a vontade do mundo e que creíamos que cada pequeno acto non podía ser revolucionario. Sempre conto como anécdota, non, pois que no instituto fixeran un concurso de Beléns e nos dixemos como metemos aí ideoloxía. Bueno, pois nos fixemos un Belén nacionalista. E sigue, imaginadevos, estábamos en plena efervescencia e intentábamos aí colar o noso discurso por todas partes hasta nun concurso de Beléns, imaginadevos. Que un pouquiño máis alá, pues, como dicía Borxe ao principio deste perfil político no que entraremos un pouquiño a continuación, bueno, ti hai pouco fuches nai, entón como se leva a conciliación de ser unha persona que participa activamente en política, que ademais ten unha representación institucional con esa nova etapa da túa vida? Bueno, primeiro decir que esa é unha etapa, bueno, moi diferente, moi bonita, tamén deixa moitas olleiras,
En todo caso, esta é unha pregunta, se me permitides, que creo que nun 99% dos casos lle fai ás mulleres. E iso en sí mismo non deixa de ser xa pois, unha denuncia a respecto de que cando se pensa na conciliación, pensas en como as nais concilian, en la que teño que decir que no meu caso, pois durante este ano o meu compañeiro pois tivo unha dedicación case ao 100% para a crianza, digamos que nos invertimos un pouco roles, pero, bueno, tamén para min esta era unha reflexión, non? Como decimos que o personal é político e, polo tanto, tamén, digamos que na nosa vida personal temos que intentar levar á práctica aquelas cuestións que nos parecen que son importantes. E eu creo que temos que ir a unha sociedade que coeduque, unha sociedade que sexa onde as responsabilidades da crianza non recaian son as mulleres, pero que necesitamos tempo para iso, non? Pois o certo é que este ano de pandemia, fora do que é a campaña electoral, intento, pois, como mínimo, dedicarlle pois, o máximo de tardes que podo a miña filla, porque, bueno, é algo, primeiro, que me apetece, segundo, que creo que la ten dereito e, bueno, que para min é moi enriquecedor. Pero é complicado, eu tamén creo que sin pandemia sería moitísimo máis difícil, porque habría moita máis actividade social, nocturna, pero, bueno, este tamén é un ano moi atípico nese ano. Pois sí, sí. Bueno, e xa entrando en materia política, bueno, o certo é que o BNG en 2020 non acadou os mellores resultados da súa historia, foi a segunda forza política do país con 19 escanos, pero os anos anteriores levábase, non lembro exactamente cuántos, pero creo que 14 anos perdendo representación no Parlamento Galego. Entón, que cuestións crees ti que mudaron, non, para pasar eso, pois dunha representación pequena baixando, non, a ser a segunda forza da oposición e nas enquisas actuais dicindo que aínda continuaríades medrando, non? Que pensas que cambiou, que mudanzas houbo para este logro? Como esta é unha pregunta así que me teñen feito varias veces. Eu, bueno, creo que fundamentalmente primeiro que hai unha gran organización, non? Que é o BNG, que pois, ten tras de sí moita historia e, sobre todo, a moitísimas persoas comprometidas con este país que estiveron nas duras e que están as maduras, e que creo que tamén é a garantía de ter un proxecto que realmente sexa transformador, non? Estamos vendo, por exemplo, comentábamos aquí antes, non? De que empezara a tertulia, pois que hai partidos, non? Que viñan desa nova política que parece que de repente se desinflan, non? Como un globo. Eu creo que si isto non lle pasou no seu momento BNG, precisamente porque é unha organización que ten unha estrutura moi intensa en todo o territorio. Pero tamén é certo que nos pois, houve un momento no que tuvimos que facer unha reflexión, non? Porque é evidente que non estábamos conectando coa sociedade, non? Que había pois moitos síntomas que o estaban facendo. Creo que fomos capaces de facer unha reflexión crítica, non? Sobre que cambiaba na sociedade, tamén manter pois, claramente un proxecto sin ataduras, non? E que con un único fin, que defender os intereses dos galegos e das galegas, e todo isto acompañado, creo que dun proceso de relevo xeracional que foi importante e que, bueno, pois tamén conseguiu que reconectáramos dunha forma, casi diría, bueno, abrumadora, non? Porque o certo é que en 5 anos demos de a volta a situación e hoxe estamos en disposición pois, de decir con toda claridade que somos alternativa ao Partido Popular e que pois, dentro de 3 anos vamos a dar o mellor todo este tempo de nós mesmas para que, bueno, o soño que temos moitas persoas, non? E que neste país as cousas cambien a mellor, poida ser unha realidade. Que aí, que pese aos bons resultados que tivo o BNG, vimos como pois o Partido Popular acadou unha nova maioría absoluta e Feijóo pois igual a Fraga, non? En victorias. Como se analiza bueno, esta hexemonía, polo menos electoral, que ten o Partido Popular? Bueno, eu creo que sobre todo o que nos interesa agora é analizar o que está pasando neste momento na sociedade e precisamente facíades mención antes as enquisas, que o que nos din é que o Partido Popular tocou teito nestas eleccións e igual que derrotamos a Fraga no seu momento, pois eu estou segura de que derrotaremos a Feijóo nas próximas eleccións. Correcto. Bueno, que sobre o que comentas ti, Feijóo está xestionando, non?
Bueno, o goberno nun contexto dunha crise sanitaria moi grave, agora véñense de cumprir 6 meses esta nova legislatura. Bueno, como valoras a xestión de Feijóo? Bueno, pues eu creo que estamos asistindo a improvisación e a visión máis clara da incapacidade deste goberno para darlle unha resposta á altura do momento que estamos vivindo, ¿no? Nos, creo que neste último ano, ¿no? Porque eu non diría 6 meses, sino neste último ano en que Feijóo estuvo pues, gestionando a pandemia, vimos nun primeiro momento, non, como se escondeu detrás do mando único, non? Unha vez que retoma as competencias, o que vemos é improvisación tras improvisación e erro tras erro. Quizáis o máis, para min, o máis chamativo de todo é que non se teña reforzado a sanidade pública, non? Que no seu momento non se tomaran as medidas necesarias para poder blindar as residencias e despois que se adoptaron un enfoque economicista, creando un falso dilema na sociedade, non? Como que tiñamos que escoller entre salvar vidas ou salvar a economía, non? Que eso o vimos ademais con toda clareza co que pasou no Nadal, non? Onde decían que o obxectivo era salvar o Nadal cando o obxectivo tiña que ser clarísimamente salvar vidas. E precisamente o que pasou no Nadal o que nos demostra é a falsedade, non? Desa dicotomía que se quere instaurar, porque realmente o control da pandemia é a medida máis efectiva para que poda haber unha recuperación económica, non? E, por lo tanto, creo que aí hai un erro con gravísimas consecuencias e, desde logo, que deixa, pois, unha situación moi preocupante. E despois tamén no económico podemos ver como este goberno está sendo incapaz de darlle unha resposta a esta crise, non? Primeiro, pois sin axudas que realmente estén paliando os sectores que máis están sufrindo a crise, non? O xe mesmo vimos nas ruas de Compostela o sector da hostelería pedindo un plan de rescate real, porque teñen toda a lógica que o demanden, pero hai outros moitos sectores, ademais da hostelería, non? Desde a cultura, a todo o que ten que ver co turismo, a unha crise, bueno, pues que está afectando a moitos traballadores e sobre sabemos que 8 de cada 10 postos de traballo que se perderon nesta crise estaban ocupados por mulleres. E aí vemos como nin houve medidas paliativas, nin hai un plan de futuro que nos garantice que vamos a poñer en marcha os cambios que realmente e as transformacións, sobre todo, que este país necesita para que tiremos leccións dunha crise que eu creo que se queremos podemos tirar moitas, non? A primeira é, digamos, para non alongar demasiado esta resposta, que vemos que toda esa teoría liberal, non? De que adelgazar o Estado é a mellor solución ou cargarse a sanidade pública é a alternativa de futuro. Eu creo que a COVID o que fixo foi poñer patas para arriba todos os dogmas neoliberais que defendeu o Partido Popular ao longo destes 12 anos e que nos di que o camiño é justamente o contrario. Que, bueno, precisamente xusto tú comentabas agora todo o tema estes meses, non? Falouse de salvar o Nadal, aí temos as consecuencias, non? Que hubo despois o Nadal e foi o BNG, non sei o resto de partidos, pero o BNG propuxo no seu momento un novo confinamento e evitar que sucedese o que por desgracia ao final sucedeu en xaneiro e en febreiro, que foron moitas máis mortes, saturáronse os hospitais, non? Entón non sei como vedes isto agora en perspectiva, porque sí que é certo que cando houve esa proposta do BNG houve críticas, mas tamén moita xente que estaba de acordo con que era necesario outro confinamento, non? Que estos días, non sei se tiveste esa ocasión de ver unha noticia que falaba do número de persoas que se terían salvado na primeira onda se a decisión do confinamento se tomará unha semana antes. Eu creo que eso nos leva a outra reflexión, cantas vidas se terían salvado se unha vez que estamos vendo que a pandemia estaba descontrolada se tomara pues, unha medida dun confinamento que non tiña por que ser tan estricto, non? Como que tuvemos na primeira onda, pero que permitiría cortar de raíz a cadea de transmisión. E, de feito, hai estudos avalados por universidades que din que con confinamentos máis estrictos non só esas medidas duran menos tempo e se salvan máis vidas, sino que a economía sufre menos. Eu creo que foi un tremendo erro, pois non intentar controlar a pandemia, non pois dunha maneira clara
no mes de novembro, que primou ese enfoque economicista non de salvar o Nadal e que iso tuvo un custe altísimo en vidas, pero tamén na economía, como estamos vendo, pois con unhas consecuencias que evidentemente tamén nos teñen que preocupar porque hai moitas persoas que están neste momento pasando por unha situación moi difícil, pero sobre todo a reflexión que temos que facer é que cada vida que se perde é unha vida que non se recupera, non? E desde logo aí hai pois un enfoque no que se asumiu pois que era vamos, que se podía asumir un custe en vidas máis alto e eu creo que, bueno, eso para o futuro deberían de sacarse reflexións, non? Porque esta, por desgracia, non vai ser a última pandemia que vivamos. Eu creo que é moi importante que de cara ao futuro aprendamos nos erros desta pandemia que ainda seguimos vivindo, non? Porque vemos como todo o que está pasando coas vacinas fai que, bueno, a solución non sexa tan rápida como nos venderon no seu momento. A verdade é que sí, bueno, ainda estivemos outro día revisando Borsa e datos, falanse de, se non nos equivocamos, máis de 2.000 persoas que desgraciadamente faleceron pola COVID aquí na Galiza, moitísimas persoas que tiveron, bueno, diversos padecementos. Entendo, bueno, polo que comentabas que efectivamente hai unha avaliación crítica do que estivo facendo o goberno galego na xestión, non só efectivamente nestos 6 meses de legislatura, sino no ano que levamos vivindo isto. Entón, non sei se queres apuntar algunha cuestión máis o tema de como se xestionou políticamente a pandemia e tamén que neste caso que aporta neste momento o BNG, que está trasladando, cales son as propostas, vamos a dicir, inmediatas e tamén un pouco de cara ao medio prazo para paliar esta situación ou para sobrelevala. Bueno, vou intentar resumir porque o certo é que levamos formulado moitas propostas e moitas alternativas ao longo desta crise. Sigo crendo que é fundamental reforzar todo o que ten que ver co sistema sanitario público, non? Primeiro, pois agora para poder enfrentar a campaña de vacinación, que ahora mismo hai escasez de vacinas, pero cando chegue o grosso das vacinas é importante ter un dispositivo que funcione ben e vemos que as cousas non se están facendo da mellor maneira. Hai colectivos prioritarios que aínda pois non se vacinaron, está vendo pois problemas que me parecen moi graves desde un punto de vista ético, non? Como que xente que se cole vamos, a hora de poñerse a vacina e que eso non teña ningún tipo de consecuencia, non? Vémolo coa conselleira delegada de DomusVi ou coa alcaldesa de Boimorto, e creo que, bueno, pues ese tipo de cousas non teñen que pasar, pero sobre todo que ten que haber un dispositivo para que unha vez que haxa un número suficiente de vacinas se faga dunha maneira rápida e que non se repitan erros que estamos vendo, non? E ao lado deso tamén creo que é fundamental que a sanidade se desconfine, porque hoxe estamos poñendo foco nos problemas que hai no ámbito da saúde para as persoas que se contaxian por COVID, pero que hai moitas outras patoloxías que están sendo desatendidas, casos gravísimos de cancros, que as propias asociacións están denunciando que se está diagnosticando menos e, por lo tanto, hai un problema de saúde pública moi grave en todo o que non ten que ver coa COVID e é fundamental reforzar o sistema sanitario público para avanzar nese ámbito. A segunda cuestión é que esta crise nos di que hai que cambiar o modelo de coidados e unha cuestión clave é pois que temos que ir a un modelo público que garantice, non? Pois que o dereito a unha vellez digna non vai ser un negocio e que tampouco se vai a facer pois sobre a precariedade das mulleres, que estamos vendo que son pois tamén as grandes damnificadas desta crise e que, a pesar de que foron fundamentais, en vez de estar mellorando a súa situación, pois a súa situación está indo a peor, non? E ao lado destas dúas cuestións, para min hai unha cuestión que é de futuro e que temos que enfrentar unha reactivación económica, pero non para volver á bella normalidade, sino para que realmente haxa cambios estruturais
no noso país. Eu creo que Galiza ten capacidade e potencial para poder sair adiante desta crise, pero hai que facelo pois, apostando por un modelo que reforce o público, non, a hora de poder intervir en sectores básicos na economía, que temos que facelo apostando pois, pola innovación, pola ciencia, pola captación do talento, porque a xente nova deste país teña oportunidades e non emprego precario ou emigración, e que para iso se necesita poñer en marcha un verdadeiro plan de transformación económica de Galiza, que sexa pois, un plan que confíe no potencial que hai no país e que aposte pois, pola ciencia, pola innovación, pola tecnoloxía, que creo que é o futuro no que nós temos moitísimo que aportar. Que xusto relacionado co que comentaches ao principio do tema da sanidade, do reforzo da sanidade, preguntábanos aquí o de Teis antes cales serían as primeiras medidas que se poderían tomar para reverter a situación do deterioro progresivo no Sergas. Pois eu creo que o primeiro que hai que ter é máis personal, o que non e personal sin condicións tan precarias como as que estamos vendo neste momento no sistema sanitario. Non? Vos veredes que Feijóo fala sempre de ampliacións de hospitais, ampliacións de metros cúbicos, é dicir, de cemento, e en moitos casos detrás desas ampliacións os que se esconden son recortes de servizos públicos, porque na sanidade o valor máis importante que ten son as persoas que nos atenden. Eu creo que o vimos nesta crise, no? A súa entrega, a súa capacidade, non dar a ningún enfermo por perdido, non? E moitísima xente exhausta chegando ata o final, e o que non podemos seguir asentando o sistema precario sobre a sobreexplotación dos profesionais sanitarios, porque chegan realmente agotadas e agotados ao final desta pandemia, e temos que sacar conclusións de futuro, e unha delas pois, é que evidentemente hai que reforzar o sistema sanitario con máis medios e con menos precariedade. Que sobre isto tamén xustamente estes días moitísima xente, a verdad, falounos por privado nas redes sociais para que che comentáramos que, bueno, a maioría deles eran pacientes oncolóxicos e que eles non saben nada a respecto da cuestión da vacina, non? E que son pacientes de risco e que o Sergas non informa nada e que, claro, non se está atendendo unha cuestión tan importante, non? É outro sector da poboación que non se lle está prestando atención. Sí, mira, nos precisamente hai 15 días, se non lembro mal, levamos ao Parlamento unha proposición non de lei para pedir que houbera un plan específico para a atención a todo o que ten que ver con oncoloxía, porque pues, se está dicindo que hai un problema grave xa non só polo tema da vacinación, sino porque se está infradiagnosticando, se están retrasando tratamentos, e sabemos que nesta enfermidade un diagnóstico precoce alongar a calidade de vida, non? Ou as posibilidades de sobrevivir a enfermidade dunha maneira clarísima. Bueno, pois a resposta que tivemos do PP foi non no Parlamento. Non? Eu creo que isto tamén nos dá un pouco a medida do, bueno, primeiro do absolutismo, non? Que se vive nesa institución, pero tamén da insensibilidade, porque un tema destas características e que voten así non, a min ponme os pelos de punta, non? Porque aí creo que hai cuestións que son ou que deberan ser, ¿no? Cuestións de sentido común que ninguén podería votar en contra, pero sin embargo isto está pasando. Nos estamos denunciando esta situación no Parlamento e vamos a presionar porque nos parece fundamental, ademais, que ahora xa un plan para ver, o sea, como se reactiva a sanidade e como a toda a xente que se tivo en lista de agarda que ten necesidades sanitarias, como se fai un plan específico para que esas persoas se lles atendan o máis rapidamente posible, e as primeiras, evidentemente, teñen que ser aquelas que están tendo un cancro, e que eu creo que, bueno, que haxa retrasos nese ámbito parece, bueno, pues demoledor. A verdade é que sí, e iso é, bueno, durísimo, e tamén demostra, non, as políticas que se estiveron levando de desmantelamento todos estes anos. Bueno, si che parece, avanzamos un pouquiño, porque tamén, bueno, queríamos trasladar ás persoas convidadas, neste caso a ti, bueno, que realmente o público que está normalmente nestes directos e que sigue a Orgullo Galego aquí en Twitch, a ver, un público diverso, un público que ten moito tipo de perfil, pero adoita ser maioritariamente un perfil, bueno, relativamente mozo. Entón, esta
esta mocidade que atrapada ainda ali outro día entre dúas crises, con unhas, expectativas pois non moi boas. Está a verdade que atravesada por un montón de contradicións e de problemas. Ti que lle dirías a toda esta xente e tamén que lle ten que trasladar o BNG, o sea, que lle pode aportar o BNG a este tipo de perfis? Bueno, o primeiro que lle pediría é que non perdan a esperanza nin as ganas de que os necesitamos aquí precisamente para cambiar esa realidade de precariedade. Eu penso moitas veces, non, con, pois precisamente, non, en persoas que toda a súa mocidade viviron sobre a sombra de unha crise tras outra crise, non, esa idea de falta de esperanza e de expectativa, pareceme eh, que é un marco moi difícil, non, para empezar a montar un proxecto de vida, pero o que lle diría a calquer mozo ou moza é que non tire a toalla, non? Que nós estamos aquí para construir un país con futuro, que ademais hai moitos exemplos de persoas emprendedoras, non, que están demostrando que desde aquí se poden facer grandes cousas e moitas delas protagonizadas por a mocidade e que desde logo me parece que iso é fundamental. E o segundo, eu tamén, o sea, aquí quero romper un pouco así unha lanza por a xente nova deste país, porque vimos nesta crise tamén como se intentou culpabilizar en algún momento, non, dos rebrotes, tachándoos de irresponsables, cando eu creo que maioritariamente o que estamos vendo é pois, a unha mocidade que se está comportando dunha maneira exemplar, porque, bueno, socializar é importante para todos e todas, pero sabemos que cando tes de 20 ou 18 anos ten un valor moito máis relevante. Creo que o que estades facendo é un exercicio pois, de responsabilidade que como sociedade tamén vos temos que recoñecer, e creo que temos a obrigade de construir un país onde a xente nova non pense que o futuro é emigrar, non? Sino que o futuro é construir un mundo mellor desde aí. Que xusto, ademais, no, foi de casualidade isto, estaba vendo unha pregunta no chat de Geluco 8 que di, bueno, conta un pouco a historia, no? Como Ferrolán de 19 anos, nada, comenta un pouquiño que efectivamente todas a precariedade que hai nesa comarca precisamente, no, como unha folga comarcal esta semana pasada, e efectivamente, no, comenta pois a que malviven gracias a certas axudas, pero que, bueno, que están nunha situación bastante complicada ali. Entonces, bueno, pois un pouquiño iso, el precisamente preguntaba que máis alá do pouco que pode haber ali, que lle podería trasladar, pois, por exemplo, 19 anos, a persona que estará empezando unha carreira ou que estará pensando como facer coa súa vida, ve alugueres imposibles, un tema de emancipación dificilísimo, este tipo de perfis, como se lle pode dicir para que, porque eles o que ven, claro, é a emigración, ao final, como tanta outra xente. Claro, nos aquí podemos dicir o que pasa que necesitamos un goberno que faga, non? Porque para min o grave que estamos vendo como xeración tras xeración, hai unha cantidade importantísima de xente que está marchando. Na década de Feijóo, pois máis de 200.000 persoas, que como se desaparecera casi toda a cidade da Coruña. Imaginademos o que eso supón, ademais, para un país tan embellecido, onde non está retornando, o sea, non somos un país de acollida, non, porque teñamos unha economía moi bullante, sino que o que estamos é expulsando a xente formada, a xente que tiña que estar creando no propio país. E isto é un problema de tipo económico, onde nós o que necesitamos é que en Galiza xa unha alternativa que poña a producir a riqueza que temos, porque para min o grave é que empezamos a asumir que Galiza é un país pobre, e non, non é? Galiza en todo caso é un país ao que hai decisións políticas que lle están impedindo ter futuro. Eu creo que a comarca de Ferrolterra é un exemplo de como se pode boicotear pois neste caso, a toda unha cidade por decisións políticas, non? Como é unha decisión política o veto naval, é unha decisión política facer unha transición inxusta, unha transición enerxética inxusta e que non haxa alternativas. Por exemplo, nos aquí podíamos apostar pois, pola innovación no naval, se podía apostar realmente porque a enerxía non servira para lucrar a 4 grandes empresas non eléctricas que remuneran moi ben os seus consellos de administración, pero que realmente a electricidade é un ben social
e que nos, por exemplo, decimos, pois os novos proxectos que se vayan a facer eólicos, primeiro hai que salvagardar as zonas que teñen un gran valor ambiental, pero tamén hai que cambiar ese modelo de explotación, porque o que non pode ser é que o vento sirva para que haxa 4 ou 5 señores que se forren. O que necesitamos é que esos recursos se reinvirtan en Galiza, que haxa proxectos industriais, que haxa unha parte de participación pública para que os beneficios volvan á sociedade. Eu creo que esas son cuestións moi que poden parecer en algún momento utópicas, pero que é posible realizalas porque se fai outras partes, non? E nós o que temos é que empezar a ter o control dos nosos recursos e que non decidan nin as empresas nin desde Madrid. Correcto. E logo tamén hai cuestións que nos comentan aquí no chat, algunhas xa citaches ti agora, non? Pero bueno, mismamente a colonización dos montes por parte dos parques eólicos, como pode ser aí a cuestión esta que hai en Pena Trevinca, a eucaliptización, os lumes, o abandono do rural, non? Son algúns dos problemas que temos neste país e que nos últimos anos están collendo forza, non? Entre a prioridade dos galegos e das galegas. Entón, un pouco, como enfrentar todos estes problemas e sobre todo, que solucións darlle, non? A ver, eu o que creo é que hai unha parte na que imos ter que dar un gran debate social e como sociedade mobilizarnos para que non acaben de destrozarnos o país, porque eu son das que creo que no tema enerxético nós temos potencial e capacidade, pero desenvolver un modelo enerxético sustentable non pode facerse cargando os espazos naturais que teñen un altísimo valor e que temos que preservar, porque isto non se fai en ninguna parte. En ninguna parte de Europa se poñen nos espacios que teñen máis valor ambiental instalacións eólicas ou fotovoltaicas ou de outro tipo, non? É que se preservan esos espacios e ese tipo de instalación van en lugares onde non ten unha afección tan grande ao medio, non? Igual que penso que se ten aberto un debate que é fundamental para o futuro e é que nós non podemos seguir sustentando un país onde cada vez se ocupa máis e máis superficie de eucalipto, porque isto vai ser unha ruína desde o punto de vista económico e un problema ambiental enorme, e vémolo cada verán, non? Cada vez que arde neste tipo de zonas e arde moito, as consecuencias tan graves que ten, non? Para o medio ambiente, pero mesmo ahora mismo para a propia vida, non? Para a propia seguridade pública, porque vemos que os incendios cada vez son menos no monte e son máis en espazos urbanizados, precisamente polo descontrol que existe neste ámbito. Eu penso que aquí, ahora mismo, cunha maioría do Partido Popular, a sociedade ten como sociedade, máis alá do que podamos facer políticamente, temos unha responsabilidade e creo que xa demostramos que é posible gañar moitas batallas neste punto de vista. A última, o tema da mina de Touro, non? Que vistedes que ao final se paraliza ese proxecto, pero sabemos que se a Xunta tuvo que chegar aí foi por toda a presión social e política que se fixo, non? Onde todas as movilizacións que houve para frear ese proxecto, ao final tiveron un reflexo. E eu creo que aquí temos que abrir esa vía, facer presión, porque polo outro lado teñen moito peso, xa estades vendo a campaña brutal que está facendo Ence, non? Nestos últimos días, mesmo co apoio do Partido Popular casi agredindo o alcalde de Pontevedra, e detrás de eso hai a unha gran multinacional que pensa que pode facer o que queira neste país, e penso que nós temos a obrigación de demostrarle que hai unha sociedade galega que non está disposta a que as grandes empresas, as grandes multinacionais nos destrocen o territorio únicamente para que eles sigan ganando millóns e millóns e millóns, e eu estou convencida de que temos unha parte de debate social gañado, non? E que temos que agora darlle moito impulso e imos a ser capaces de frear moitos destes proxectos agresivos. Cambiar o modelo forestal xa me parece unha política máis a medio prazo que vai necesitar un goberno liderado por o BNG para poder poñer en marcha un cambio real nese ámbito. Eso sí que non teño a menor dúbida. Que, aparte sobre o que comentas ti, o modelo para mudar a situación que temos vamos a necesitar moitísimos anos para mudar toda esta desfeita que hai nos montes. Nos temoslo comentado moitas veces, aparte que en ocasións falan de, os problemas que hai, sobre todo en zonas como o Amazonas, onde están talando todo para plantar monocultivo. Eu creo que en Galiza
salvando as instancias, tamén temos o noso propio Amazonas, onde levan moitísimas décadas deforestando todo para plantar monocultivo de eucalipto, e aí o que comentabas ti está a cuestión de Ence, non? Claro, que solución pensas ti que lle habería que dar a Ence? Porque é certo que hai un conflicto agora, e sí que hai posicións moi enfrontadas, non? Bueno, eu creo que Ence só tomou unha solución e ten que sair da ría de Pontevedra, pero ten que sair tamén do Consello da Xunta, porque o que non pode ser é que a política forestal de Galiza este hipotecada polos intereses dunha empresa, non? Hoxe temos unha bomba ambiental, pois nese monocultivo, temos, creo que son 30.000 hectáreas de eucalipto plantadas ilegalmente, é unha especie que está en expansión e que ademais o nivel ao que se está producindo o que vai a provocar é unha baixada de prezos, hasta que para as persoas que esperan obter un beneficio, non, pola venta deste eucalipto no nivel en que se está dando no noso país, iso pues cada vez vai ter un rendemento inferior. Eu creo que o que nos necesitamos é outra visión de como aproveitar o monte galego, porque o monte que tiña que ser unha fonte de riqueza está se convertindo no principal problema ambiental que ten hoxe o noso país e, por o tanto, bueno, pues hai que ir a un cambio de modelo que vai a requerir telo claro políticamente, pero tamén recursos, ¿no? Nese sentido, pois é unha pena que non se aproveite agora que van a vir pois, recursos de Europa, non? No Next Generation, por exemplo, para poñer en marcha un cambio de modelo tamén neste ámbito, recuperar terras que están pois, ocupadas ilegalmente por eucalipto, non? Poñer en marcha pois, as ventaxas que tería un cambio nese ámbito, aproveitando pois, por madeiras de calidade propias, por unha industria transformadora no ámbito da madeira, tamén pola investigación nese ámbito onde nos poderíamos ser unha potencia, porque vos pensade que o 50% da madeira que se tala no Estado español talase en Galiza. Sin embargo, a transformación aquí é casi vamos, inexistente e a transformación é o que se que temos que cambiar o modelo desde abaixo até arriba, non? Son realista, creo que o PP non vai cambiar, porque este é o modelo que impuso o PP ao longo destos anos e que lle dá continuidade a un deseño do franquismo, non? O cal, bueno, pues nos llevaría a outras reflexións, pero non me vou enrollar máis. Que xa un pouco indo hacia o final, bueno, as últimas cuestións que podemos comentar, pero relacionado co que acabas de dicir, dos fondos Next Generation, hai unha pregunta que vin antes no chat, porque, como comentei antes, nos vamos collendo así algunhas cousiñas, vexo que hai moitísimas, vale, non son capaz de ler todo o chat, vexo que hai moitas, vamos coller así algunhas ideas, vale, que ninguén se nos enfade se non dicimos a súa, non porque nos caia mal esa persona, sino porque é imposible, que precisamente nos comentaba sobre estos fondos, ¿no? Os fondos europeos de reconstrucción, que cales serían as propostas, así, vamos a dicir, máis importantes ou as ideas chave do BNG para o reparto e a execución destes fondos. Tedes un documento nas redes, se queredes, onde detallamos unha proposta de país en torno a estos fondos que vou intentar sintetizala porque non vai ser noso tempo e vai ser nos ir todo o mundo porque falar así a veces de medidas é un pouco difícil. Primeiro, que creemos nós? Estos fondos tampouco van a ser a solución de todos os problemas e despois é importante que non teñan unha condicionalidade a hora de novos recortes sociais, porque este é un debate que está vendo tamén na Unión Europea e desde logo o que non poden decirnos é que para que haxa fondos para a recuperación económica hai que recortar as pensións. Temos as segundas pensións máis baixas de todo o Estado, non podemos aceptar máis ou ningún concepto novos recortes nin no ámbito das pensións nin nos dereitos laborais, porque justamente creo que temos que ir na dirección contraria. E para que usaríamos nos estes fondos? Bueno, pues para poñer en marcha grandes transformacións no país, non? Por exemplo, creo que hai proxectos que serían moi importantes, non? Pois desde o punto de vista de fomento da innovación, de fomento da investigación e da ciencia no noso país, de apostar o mellor pois, por un programa non de recuperación e regeneración ambiental das rías, pero tamén vinculadas co ámbito productivo, até todo o que ten que ver pois, coa inteligencia artificial, Big Data, ou a creación pois,
unha mobilidade sostible no noso país a través de pois, vamos, unhas conexións ferroviarias que nos permitan que, por exemplo, eu que son de Sarria, se quero ir a Santiago de Compostela, non me leve 3 horas e media en tren. Correcto. Penso que en pleno século XXI pedir isto casi empezar polo principio, non? Correcto. Sí, a verdade é que do tren non nos dá tempo para falar agora, pero Pero eso eu que dá me... para unha Uf, exclusiva. completamente, pero eu que non teño coche, xa porque tampouco nunca me chamou a atención e teño que ir alá a traballar e tal, Non te bueno, digo. podo contar algunhas, eu son da Coruña, pero teño que mover e tal, Bueno, iba a decir, se viviras en Sarria, ibas ter coche seguro. Claro, claro, sí, sí. Pero digo que poderíamos aquí falar de como hai que facer para moverse dun lado a outro. O sea, quero dicir, mismamente nos facíamos estos encontros os domingos, timos que pasalos os sábados, porque o luns teño que ir a Ribadumia a dar unhas aulas, e teño que ir o domingo, porque o luns xa non podo ir. Non me dan os horarios, é imposible. O sea, por exemplo, non? Entón, pero bueno, eso sí dá para outro día, eso dá para outra charla. Nada, antes de pasar o que serían unhas preguntas que temos aquí apuntadas para contestar así rápido, que nos foi deixando a xente, sí que me gustaría comentar que estamos en Twitch e recordar a todas as persoas que nos están vendo, que ainda son 150 en directo, que hai unha iniciativa que leva adiante Twitch en galego, vale? Que sirve, bueno, que o que pide é precisamente que incorporan o galego a esta plataforma como idioma, que o idioma galego sea recoñecido. Entón, non sei se por aí, se Tirs ou algún outro moderador pode poñer a ligazón, por favor, de como se pode ir, pero bueno, nos así, animamos que asinedes aí a petición, metemos aquí un poquinho o spoiler, a cuña para iso. E tamén, bueno, eso, estamos aquí en Twitch, estamos intentando crear contidos, unha plataforma que está subindo como ningunha outra, hai moitísima xente lanzándose a facer aquí contidos, incluso e contidos en galego. Pasábamos de ser moi pouquiños hai uns meses a ser xa bastantes agora. E a idea que tiñamos hoxe, como comentamos ao principio, era organizar un debate cos principais representantes das tres forzas políticas que teñen representación no Parlamento galego. Ao final só veu Ana, entón trasladamos a pregunta a ela. Ti este tipo de ferramentas, neste caso Twitch e hai outras, non? Pero neste caso, non? Que sobre todo están, eu creo, cambiando o xeito de que unha parte da poboación vexa os contidos. É dicir, hai unha parte da poboación que ve isto antes que por a tele ou que por a radio ou outro tipo de medios convencionais. Ti como ves este, xa un pouco así máis, no, de xeito informal, como ves este tipo de plataformas e se en algún momento poderían, ti como ves, poderían chegar a ser algunha alternativa aos medios de comunicación tradicionais? Eu creo que xa están sendo, A día de hoxe, afortunadamente, temos redes sociais, este tipo de plataformas, que é certo que non todo o mundo compite coas mesmas oportunidades, pero que nos están abrindo espacios de contestación frente a, bueno, pues eu creo que a uns medios que, sobre todo para certos sectores, xa non forman parte das súas vías, no, de como se informan, no, ou de como se comunican, ou que é o que lles interesa, e creo que nos democratiza en certo ámbito, ainda que eu sei que non competimos igual que con, bueno, que se tes unha televisión, Claro. non, ou se tes unha plataforma deste tipo, é unha loita desigual, pero tamén sempre creo que hai que pensar que David venceu a Goliat, que non nos infravaloren. Correcto. E bueno, tamén xa aproveitamos aquí que hubo unhas preguntas que nos meteron por privado, que aparte tiñan que ver con isto, non? Que nos preguntaban se és consumidora de Twitch ou de outras plataformas digitais e para cando unha canle do BNG ou de Ana Pontón en Twitch. Venimos sorprendernos, pero as sorpresas non se poden anunciar, pero estaremos aí e eu, bueno, pois sí, non teño, a verdade é que eu este ano non tive moito tempo para casi nada que non fora a política e atender a miña filla. Entón, mentiría se vos digo que estou vendo moitas cousas en Twitch ou noutras partes, non me dan as horas para iso, pero pareceme unha fórmula, vamos, super interesante e un medio que nos está permitindo
pois, primeiro, relacionarnos directamente. Para min as redes sociais son pois, unha parte moi importante da comunicación política que facemos, non? E que, por lo menos, nos permite digamos, lanzar directamente sin filtros pois, que o que nos opinamos, que o que nos decimos, non? Cales son as cuestións centrais, e creo que se está convertindo nun arma política clave e que o vai ser moitísimo máis no futuro, porque tamén a COVID o que fixo foi acelerar moitísimo máis toda a digitalización, o uso, non, de redes, de novas tecnoloxías, e hasta nos fixo pois, experimentar, non, pois, no ámbito hasta da propia comunicación política, onde me parece que todo o tema vamos, digital a distancia vai a gañar moito, ainda que eu son das que sigo creendo que isto nunca pode sustituir que podamos vernos as caras, que podamos falar de non face to face, Correcto. e desde logo seguir mantendo vínculo social, non? Porque desta crise, vamos, nós temos que manter distancia física, pero non distancia social, cada vez temos que ter, eu creo que é xusto o contrario, estar máis unidos como sociedade e ser conscientes de que o individualismo non é a saída. Está claro, de feito, é un xeito tamén de poder sobrelevar moitas das penurias, no? que nos está tocando vivir. Bueno, vamos así con, xa dicimos, con algunhas preguntiñas rápidas, tamén contestación breve, si queres, Ana, tamén para non terte aquí moito máis tempo. Nos vamos a cortar e que son un par delas ou tres que son quizás as máis repetidas. A primeira, unha delas que era, bueno, fala un poquiño do que é a transferencia da P9, que ven dada tamén do ese pacto que se asinou co PSOE, no? Que asinou Néstor Rego de cara a investidura de Pedro Sánchez, e preguntan en que momento está ese punto, o da P9, e, bueno, como vai todo este tema. Mira, a P9 hai dous temas distintos, non? Un primeiro é a aplicación das rebaixas que estaban pactadas no acordo de investidura asinado entre o BNG e o Partido Socialista, onde esos, en teoría, hai unha partida nos orzamentos, pero estamos, hoxe que día 13, non? Se non me trabuco de marzo, e esa partida non se executa. E nos o que decimos é que non hai nada que justifique que o señor Sánchez paga a esperar os galegos e as galegas, porque levamos máis de 40 anos pagando unha das peaxes máis caras de todo o Estado, e cando non cumpre co acordo de investidura asinado co BNG non nos fai esperar a nos, a quen está facendo esperar é os galegos e galegas, que ademais creían que o señor Sánchez iba a representar para o noso país algo diferente que o Partido Popular, e a mí me parece, bueno, pues que é indefendible, non, que se este pues, facendo esperar aos galegos e galegas nun tema que está acordado e que está nos orzamentos, non? Logo, outra cuestión é o tema da transferencia, que, bueno, isto así quedaría para escribir un libro, aseguróvolo, porque si é tan difícil conseguir a transferencia dunha autopista, non me imagino cando nos plantexemos algo que se xa gordo, pois como o de tema de tráfico. Non creo que podamos estar 40 anos esperando para ter máis autogoberno en cuestións que son importantes, non, para o noso futuro. En todo caso, ahora mismo hai unha proposición de lei bueno, que está no Congreso, que xa se tomou en consideración e que nos esperamos que nos próximos meses pues se aprobe definitivamente. Pero ese tampouco é o paso final, non? A aprobación desa lei, sino que logo o goberno galego e o goberno central teñen que sentarse e chegar a un acordo sobre os termos exactos desa transferencia. E eu, bueno, ya me equivoque, pero dame que uns e outros van poñer moitos paus nas rodas. Pois sí. Bueno, hai outra pregunta tamén que nos envía Mactam 8, que pregunta si sabes como vai todo o tema da reducción do costo da luz. Polo de ser os maiores produtores, entende que debería compensarse no precio, mas é algo que non sucede. Vai mal, nese tema imos mal. Gustaríame ser máis optimista, pero vos pensade que nós o ano pasado, na factura da luz, estivemos pagando en Galiza máis que o resto do Estado. Isto pasou moi desapercibido, pero é que é un auténtico escándalo, porque nos fixeron aos galegos pagar máis, porque aquí producimos moito, entón tiñan que cargarnos na factura os costes dos impostos por contaminar. É dicir, que antes sabedes que se decía moito, non? De que quen contamina paga. Aquí non, nas eléctricas non pagan as empresas que contaminan, pagamos as persoas que estamos en Galiza na factura da luz.
Desde o BNG temos moi claro que a Galiza ten dereito a unha tarifa eléctrica propia, máis barata, porque producir electricidade e suministrala onde se produce é máis barato que levala a 600 kilómetros de distancia e ademais sería pues, unha compensación precisamente polos altos custes ambientais que ten a produción enerxética no noso país. Sin embargo, isto que parece así como de tanto sentido común, pois unha especie de herexía neste Estado unitario que decidiu que todos temos que pagar igual a luz. Non? Podía ter decidido que todos pagamos igual, eu que sei. Non sei, estaba pensando noutro produto, que sei, as laranxas, non? Que se unhas compra en donde se producen, en Andalucía, son moito máis baratas, non? Porque non teñen que pagar o transporte. Sin embargo, a luz non. E isto, pois, eu creo que é unha discriminación que nos non tiramos a toalla porque é unha cuestión de xustiza e vamos a seguir traballando para que iso pois, sexa unha realidade. Pero tamén é certo que necesitamos máis forza. Correcto. Chusky pregúntanos que como ve o BNG a regulación ou, bueno, algún tipo de intervención no prezo dos alugueres. Pois eu creo que, bueno, é unha medida que se pode poñer sobre a mesa cando os alugueres están tan fora de punto, non? Pero creo que é unha cuestión, vamos, que ten a súa lógica, pero que non é a única medida que se debería de adoptar para baixar o prezo do aluguer. Por exemplo, en Galiza temos un problema grave de oferta. Hai pouca oferta de alugueiro no noso país e aí sería interesante pois que desde o ámbito público se fixera unha aposta real pois, por construir vivenda para aluguer, non? E que ou para que os propietarios incentivar de moitas maneiras que houbera oferta. Eu creo que eso é unha cuestión que sería básica, pero xa vistedes que política de vivenda na Xunta, bueno, iba a decir que non hai, sí que hai, non? Hai unha política de vivenda a favor dos constructores. Pensade que nestos 12 anos, se non me equivoco, é que non se fixeron nin 120 vivendas de promoción pública. Eso, 12 anos, danos unha medida, bueno, pois de como o Partido Popular ve a vivenda como un ben para especular e non como un dereito que a sacrosanta Constitución, non, que tanto nos recordan, di, pero que, bueno, cando se trata dos dereitos sociais, a Constitución tamén se esquece. Home, aí sempre, non, hai que quitar o que destacar o que interesa e borrar o que non, claro. Entonces, a cuestión que pasa neste caso. Comentamos así a última antes de pasar o que o cuestionario final que lle facemos a todas as convidadas que pasan por aquí, porque xa levamos ao menos cuarto, entón xa vamos facer unha horiña para non terte aquí pois presa, non máis tempo, digamos. Estou encantada, pero eu creo que as persoas que sigan conectadas, a mellor se nos van desconectando. Hai bastantes, Ainda estamos ben. Bueno, aguantan aí. Comentar que eso sí que vin que o preguntou alguén antes, que isto logo queda subido na canal de YouTube, o sea que se alguén pois se perdeu un anac ou tivo que ir cear ou algo así, que pode recuperalo mañá ou pasado subiremoslo, vale, entón queda dito. Unha última pregunta que nos trasladaron hoxe tamén por privado nas redes, e isto non sei, claro, é un tema local que quizáis o mellor teña máis sentido que o comentaran co BNG da localidade en concreto, pero o mellor, por si ti sabes do tema e se non, quizáis podemos remitir o BNG da localidade, que era que comentan que no Concello de Santiago se está a planear un veto a artistas, pintores, etcétera, pero non a, vamos a decir, a todo o que ten que ver de tendas que teñen que ver co turismo. Si te preguntan, sobre todo como veciña de Compostela, se sabes algo disto ou se é mellor que vayan a vinar co o BNG local. Na que son veciña de Compostela, a verdad non sei exactamente polo que me está preguntando, non teña que decir isto de paso palabra porque sinto non poder responderlle, pero bueno, estou segura que Goretti San Martín, que é a nosa portavoz municipal, si lle escribe por Facebook ou por
ou se dirixe ali precisamente ás oficinas do Concello, pois o poden informar. O que estou claro é que o BNG non vai a estar de acordo con ningún veto á cultura, solo faltaría, Correcto. Sí, pero porque non sei exactamente en que se concreta. claro, eu por eso comentaba que ser, como nos lo preguntaron varias veces, digo, bueno, a ver si por si dera o caso, pero ser un tema tan concreto e local, eu creo que é mellor que Claro, o único que escoitei non é que hai un debate sobre o uso da sala Llago, que parece ser que se quere cambiar o uso cultural. Evidentemente correcto. nos vamos a defender que a sala Llago ten que ser un espacio que se recupere para a cultura e precisamente nunha zona bella na que si algo necesitamos é enchela de contido, de cidade, e que non se desdibuxe tampouco a esencia das nosas cidades, non? Que eu creo que é algo que nos debe preocupar, que ten que ser tamén para a xente que vive ali, e que evidentemente o turismo é moi importante desde un punto de vista económico e ten que estar, pero ten que haber proxecto de cidade, porque ademais iso é o que vai atraer máis turismo, non ver un decorado, sino ver unha cidade con un pulmón forte e un corazón forte que está na zona bella compostela. Correcto, sí. Coméntanos que se comunicarán tamén co BNG local, aí, pois, tanto a través, no, das redes sociais como do visita ao grupo municipal, pois, seguro que vos poden indicar máis. E, bueno, chegamos xa ao final. Antes bueno, de rematar, vamos a facerte aí un cuestionario de 5 preguntas que, bueno, que lle facemos a todas as persoas convidadas. Bueno, son unhas preguntas sinxelas e, bueno, e antes tamén comentar para a xente que non marche, porque agora unha vez rematemos con Ana vamos a anunciar os seguintes directos. Entón, bueno, a É primeira... moi guai eso de rematar con Ana. que conste que non A conversa. Sí, sí, sí. Que conste Era que broma. non seguiríamos máis tempo, pero ao final xa dicíamos antes, que, bueno, xa bastante tes aí entre semana como agora para terte aquí atada. Que conste que siga Encantada. vendo, no, e siga vendo moita xente, que quere dicir, no, que aparte de ser unha plataforma de xente moi nova, non, eso significa que a xente moza ten interese en política, non? E, bueno, aínda que se diga o contrario en moitas ocasións. Pero é falso, a xente nova creo que a veces o que ten interese por outras cousas, que non, que, digo, na política ten interese de outra maneira, non é porque non teña interese. Eu penso que hai muitísima conciencia en moitos ámbitos e en moitos temas que nos dan moi voltas, non? A min co feminismo quítame o sombreiro e desde logo encheme de esperanza ver a conciencia tan forte que hai. Correcto. Sí, sí. Bueno, nada, a primeira pregunta é que, bueno, que nos recomendes un libro. Un libro, pois eu penso que este ano está moi ben ler os recopilatorios de Xela Arias, non? Que é unha gran poeta, que a mí será de Sarria, que este ano lle dedican as letras e que, bueno, penso que a súa lectura, os seus poemarios vai a ser moi inspirador para todas as idades, pero para a xente nova. Unha película? Pois Nación, de Margarita Ledo, que vai estar en breve nos cines, e todo me dá que vai a ser un peliculón. Pois sí, ten moi boa pinta, verdad? Bueno, un lugar para visitar. Un lugar para visitar, pois eu recomendaría a todo o mundo Cabrera. Vale. Un creador ou creadora de contido, isto, bueno, xa sabes, pode ser un escritor, artista, youtubeira, o que queiras. Pois estaba pensando nunha artista contemporánea, Mónica Alonso. Vale. E cortouse, non? Que non sei se... non. Foixeme a min que me quedou un segundo, así tal, vale. E nada, para rematar xa, bueno, que é para ti o orgullo galego? Pois, mira, estaba pensando que para min o orgullo galego é Rosalía, porque foi feminista, rebelde, inconformista e aínda que de outro século sigue tendo plena vixencia e ela como ninguén pois, representa moitos dos valores que eu creo que son un orgullo para nós. Bueno, pois con isto, nada, rematamos, darche as grazas por poder contar
contigo aquí hoxe, ademais, bueno, igual meto a Zoca, pero eu creo que é esa primeira líder nun partido político galego que ven a Twitch. No, que estivo outro día na carne de Galiza Nova. Sí, no, refírome que é a Aquí única que o está orgullo participando. galego. Sí, no, e en Twitch ademais eu creo que non houbo ningún líder galego que estivera en Twitch, non? Ou polo menos non teño constancia. E sí que, bueno, abres un pouco a porta a poder achegar tamén a política por unha ferramenta nova como esta bueno, e darte as grazas nese sentido de que tamén puideras estar connosco, non? Bueno, no, eu darvos as grazas a vos por invitarnos, que ademais bueno, en tempos que parece que se quere denostar tanto a política, non sempre digo que se ti non te ocupas da política, a política ocuparase de ti, e que necesitamos sobre todo moita xente nova con inquedanzas, pois que este aí porque nos estamos xogando ao futuro e desde logo pues, eu sempre disposta a falar, a conversar e, bueno, vamos a facer que esta plataforma tamén sexa unha plataforma, bueno, pois onde se generemos moito debate. E moitísimas grazas a vos polo convite e pola conversa que para mí, polo menos, foi pois, moi agradable. Eu o mesmo digo que Borxa, grazas por estar, tamén por aceptar o convite que fixemos. Ao final nos estendímolo ás forzas con representación no Parlamento e veu Ana, que foi a que aceptou vir, a que estivo aquí, e bueno, quizáis, non sei, o mellor para setembro podemos, que cando despois do verán e cando se cumple un ano, poder, non sei, organizar algo de outro xeito ou semellante, ou que lle guste tamén a xente. O mellor vos podo entrevistar eu a vos. Nos encantados. Nos encantados. Sí. No lo vamos a descartar, pero tampouco lo vamos a anunciar. Nos encantados tamén. Ir por aí e sair aí o que se poda e se faga falta. E nos máis adiante lanzaremos outra vez aí a proposta ao resto de partidos para volver a xuntarvos aquí e a ver se podemos facer un debate, entón. Correcto. Pois xa sabedes que organizar debates a tres é complicadísimo, hasta, bueno, xuntanzas é complicado neste país, non? Que eu, mira, que eu insistindo ao presidente da Xunta que non é normal que a líder da oposición pois non se poda reunir co presidente da Xunta e está complicado, porque... Sí, terá a xenda moi cargada, sí. En fin. Bueno, pois moitísimas grazas, Ana. Non te quitamos máis tempo, polo tanto, creo que tampouco hai nada máis así polo chat tal, máis a de moita xente dando as grazas e que lle gustou bastante, que sí que é ben complicado poder facer xuntanza a tres, pero bueno, nós intentaremos. Moi ben, nunca perder a esperanza. Vale, veña, Ana, graciñas. Chao. Chao.